responder. Darei agora a palavra à Lídia, se quiser usar a palavra em nome da GUE. Obrigada tamén ao señor Ministro. Eu quería falar de dúas cuestións. A primeira ten relación cos tax e as cuotas. E aí quería preguntar se é que vai haber algún plantexamento para abordar a situación de discriminación que hai entre países. No caso concreto da Galiza, o meu país, há unha situación moito forte de discriminación á hora da repartición das cuotas e tamén entre o propio sector, porque as pescas a pequena escala, a pesca artesanal, está fortemente discriminada con respecto á pesca a máis grande nivel. En segundo lugar, referirme tamén á cuestión de Marrocos. Eu quería, aparte tamén da pregunta que fixo a señora Bilbao, preguntar cal vai ser a posición ou que é o que vai facer con relación a ese acordo ilegal de Marrocos de incorporar ou de anexionar as aguas do Sáhara Occidental tomado en data recente. Obrigada. Merci beaucoup, Lidia. Obrigado, Sr. Ucan.